centros de traballo ou alá por onde se vai, escoitase moito o discurso, sobre todo a xente máis veterana, de que hoxe en día a xente non se move, que importa todo ben pouco, que antes se loitaba máis, etc. Se lle bota a culpa a un ente alienante, abstracto, pero non. Todos temos ben claro que a ideoloxía dominante é a ideoloxía da clase que domina. Pero non todo isto. Temos tamén que facer autocrítica para saber por que chegamos a esta situación. Se falamos do Estado español, é hora xa de pasar contas tamén. Algúns a daquela anunciaban que esa sacrosanta transición era unha farsa. E así o foi. Unha farsa e unha traición ao pobo traballador. Tanto pactismo e tanta paz social como dicía, e tanta paz social trouxeron estes lodos nos que hoxe estamos instaurados. O modelo que daquela se elixiu non garante democracia algunha, é falso, nin posibilidade de autodeterminación, nin posibilidade algunha de apropiación dos medios de produción nas bás da clase obreira. O único que garante é capitalismo, capitalismo e máis capitalismo. Un dereito fundamental da propia... Bueno, igual me matiza Yolanda, porque non sei se é fundamental ou non, pero na propia Constitución si se garante a propiedade privada e non se garanten outros dereitos, só se mencionan como vivenda, traballo digno, etc. Seguro que nos poden denunciar por expropiar algo, pero non podemos denunciar a ninguén porque nos quiten o traballo ou nos quiten a vivenda, ese dereito. Estamos rematando. A CUT é un sindicato pequeno, pero un sindicato que ten claros os principios que defende. Defende a loita de clase, a combatividade e o internacionalismo proletario dende Galiza e para Galicia. Son estes vellos principios que non inventamos nós, por suposto que non. Tan só tentamos mantelos vivos neste contexto histórico, porque entendemos que foron abandonados estes principios naquela transición, e no resto de Europa tamén. O pactismo e a paz social non valen para a loita sindical. E a proba témola no que hoxe está a acontecer. Esta desmovilización obreira ven dada porque o burocratismo sindical ganoulle a partida a verdadeira esencia do sindicalismo, que é a loita sindical. Esta é a verdadeira. A sensación generalizada que se encontra na clase traballadora, que tamén moitas veces é unha excusa, é a de decir que os sindicatos non valen para nada porque están aferrollados no poder, porque son xa unha bisagra máis dentro do poder. Eso temos que corrixilo. Preguntámonos nós, dende o ano 2008, quero recordarlo aquí, para eso están as hemerotecas nas poucas que saímos, por certo, senón tamén temos a nosa página web e outros medios que vos podemos aportar información. Nos demandamos dende ese ano que haxa unha folga xeral. E o demandamos porque entendemos que nunca antes houve unhas condicións obxectivas tan claras. Nos preguntámonos cal é o motivo para que non se convoque unha folga xeral. Xa sabemos que a folga xeral non vai ser a solución, non vai ser un fin en si mesmo, pero sí pode ser o medio con que nós lle demostremos ao capital quen está en cada lado e que non imos deixar que nos sigan botando merda por riba. Ted en conta que medida tras medida que está acontecendo neste país, no Estado español, veñen dadas porque non hai unha contestación. Esa prepotencia coa que actúa a patronal e a prepotencia coa que actúa o Estado, o goberno, non veñen máis que porque non encontran contestación. A que estamos esperando? Se tiveramos contestado hai 2 anos a esta situación, non se atreverían a funcionar como están funcionando. Esa é a nosa responsabilidade. Chegas a tempo. As últimas medidas adoptadas, así como a reforma laboral regresiva, ainda que isto é unha redundancia porque sempre son regresivas as reformas laborais, fan aínda máis urxente a convocatoria desta folga. E os sindicatos maioritarios
teñen a obriga e a responsabilidade de convocar esta folga, ou a clase traballadora vailles dar as costas definitivamente. Nós non temos a posibilidade de facer esa convocatoria. Outro día fixemos unha manifestación apoiada tamén polos compañeros e compañeras de Esquerda Unida en Vigo, reclamando a necesidade desa folga xeral. Estamos, como dentro do que nos poidamos, imos aportar e respaldaremos 100% esta convocatoria. Pero ten que vir dos sindicatos mayoritarios, que son os que poden facer forza, por número de delegados, por número de afiliados, por contacto cos centros de traballo, por contactos onde teñen que telos. E esa é a súa responsabilidade que nós, por suposto, que apoiaremos. E será un bo termómetro para saber hasta onde está disposto a chegar cada quen e hasta onde estamos dispostos a arriscar. Esta iniciativa que hoxe parte aquí é unha iniciativa que pretende acumular forzas de cara a enfrontarse ao capital. E aí estamos todos de acordo. E a folga xeral pode ser tamén un deses pactos. Temos que empezar por pactos mínimos nos que todos coincidimos. Aquí hai moitas forzas, organizacións implicadas que están aquí hoxe presentes, que teñen perspectivas diferentes unhas de outras, que seguramente discutiremos en 1001 matices, pero hai cuestións de mínimos que necesitan a nosa consunción, porque o outro xa sabemos onde está, os outros están todos de acordo, non hai problema, hai que defender o sistema, hai que facer e pagar a quen sexa para defendelo, un sistema que está podre e non dá para máis. A nosa responsabilidade agora é dar un paso adiante. Creo recordar que era Marx o que dicía que a loita é a felicidade e a miseria a sumisión. A día de hoxe hai 1000 faíscas prendidas tanto en Galicia como no resto do Estado. Deberíamos xuntalas nun grande lume, superar a miseria e ser entón felices. Adiante.